Achégate ao mundo de Cunqueiro da man dos alumnos da Escola de Imaxe e Son. A Fundación TIC presenta este martes Miranda Mítica Real, dentro da Semana Internacional de Cine de Autor. O documental proxectarase ás 8 do Serán no Mil. Elaborado por alumnos de segundo de Realización e Producción, forma parte da sección Colleita Dourada. Corresponden os tres paraugas que traen a Miranda.